me deixasen, seguiría outros 15 días en campaña, na rúa, nas prazas, escoitándovos, falando do que importa, da nosa cidade, do que queremos. Foi un prazer inmenso, de corazón, pero chegou a hora. Este domingo toca escoller entre vivenda pública accesible ou máis negocio inmobiliario, entre unha empresa pública de transporte ou unha mobilidade do século pasado, entre un porto aberto e innovador ou outra postal dos anos 90, entre unha cidade verde ou outra que hipoteque as próximas xeracións, entre poñer os barrios por diante ou máis do mesmo. Eu xa escollín, quero arremangarme e traballar nun goberno forte que se atreva a abrir camiño. Co voso impulso, concentrando o voto de cambio na Marea Atlántica, ímolo facer posible. Escolle a Coruña, vota Marea Atlántica.